Escoitas ben aí atrás? E bien. Bueno, boas noites e benvidos e benvidas todos e todas a este Fotopub Compostela, outra vez máis, e por última vez este ano, vale? Xa sabedes que Estéticos no Pub é unha serie de charlas que facemos normalmente o último vendres de cada mes, con alguna excepción, como hoxe, por exemplo, pero que volveremos ao ritmo habitual a partir de xaneiro, vale? Estéticos no Pub Compostela, bueno, os que vides habitualmente xa sabedes que son charlas sobre ciencia, escepticismo, pensamento crítico, e que sempre intentamos tratar temas moi variados que van cambiando cada mes. Isto podemos facer gracias a unha serie de persoas que nos axudan, evidentemente a Eras Nunes, que nos quede este magnífico local, a diferentes asociacións como o Círculo Escéptico, a RPA, a Sociedade para o Avance do Pensamento Crítico, a divulgación, e a todos vosotros que vides habitualmente, vale? Normalmente, o que imos facer hoxe, teremos unha charla de máis ou menos 40-45 minutos, despois teremos tempo para preguntas e para debate, vale? A 7:30 temos que marchar, fijo, así que ese é o noso límite, e despois da charla iremos, xunto coa poñente, que agora vos presento, a cear por aquí cerca, así que os que querades vir a cear despois, pois despois xa vos preguntaré outra vez, levantamos as mans, vale? E botamos unha conta rápida para ir cear. Hoxe temos a María Loureiro con nós, que como vedes na pantalla é economista da Universidade de Santiago de Compostela e vai nos falar dun tema que está bastante de moda, que é políticas climáticas, cambio do clima, que facemos, que políticas facemos, pero conectado con un aspecto fortemente económico. Así que deixo-vos con ela, vale? E continuamos despois. María, gracias. Grazas a vos, boa tarde, noite, un placer estar aquí convosco. É un gusto estar hoxe aquí, sempre teño visto estas charlas do outro lado e a verdade é que é unha experiencia única. Así que, primeiro, antes de nada, grazas escépticos e escépticas por convidarme hoxe, ou escépticas e escépticos. E eu, como ben dicíades, vou falar de algo que se está falando hoxe moito, que son políticas contra o cambio climático. E vou non facer dende outra perspectiva diferente. Vou utilizar datos de economía e datos extraídos a través de fontes non oficiais, pero que son fontes de datos basadas en Big Data, especialmente Big Data social. Permitidme comenzar motivando esta charla con un par de estadísticas que se publicaron hai pouquiño. En concreto, hai un mes ou así, pois o Instituto Real e o Instituto Elcano publicou un estudo que se titulou Los españoles ante o cambio climático. E a primeira pregunta era o grau de acordo ca frase cambio climático existe. E como vedes aquí está basicamente todos os franxas de idade de tendencia política están basicamente en vermello. Sí existe. Existe con máis preponderancia para aqueles votantes que se consideran de esquerda, de centro, e un poquinho menos pros da dereita. Pero, independentemente do marco político no que un se mova, no que un considere, o cambio climático existe. Cando se preguntou se todavía non se notan os impactos do cambio climático, fixaremos que tamén hai un alto grau de desacordo. Como a maioría da xente considera que xa se empezan a notar de maneira obvia os impactos do cambio climático. Eses notanse, son máis notables, segundo a xente teña máis nivel educativo, cousa que tamén é esperable. Hai outras preguntas que vos quero amosar, porque fan dubidar un pouco, como los humanos somos los principales responsables del cambio climático, porque usamos carbón, petróleo e gas. De novo, hai unha gradiente moi significativa con respecto á tendencia política, e por 16% dos votantes de dereitas, iso non é o caso. No resto dos casos, esa preponderancia é máis inferior, é dicir, están moito máis de acordo ca afirmación. Cando se les pregunta pola responsabilidade, sen embargo, os suxeitos, as cousas mudan. Hasta agora vistedes que máis ou menos había unha certa tendencia a entender que sí existe cambio climático. Un pouco de pensamento negacionista cara da dereita, pero así preponderantemente asumindo que sí existe. Mas cando preguntamos a xente quen é responsable, atención, aquí empeza interesante. Eu non. Son as empresas, maioritariamente, son os gobernos, son outros países, é moita menor preponderancia cada un de nós. E isto é unha tendencia estable por xéneros, vendes aquí. No ámbito do xénero, tende a ser o caso de que a muller recoñece moito máis a responsabilidade cara ao cambio climático que o home.
en termos medios, falo. E no caso da segunda ideoloxía, pois tamén vemos un pouco o que víamos antes, non? Se somos de dereitas, consideramos de xeito menos significativo que non somos os culpables, os responsables, pero en xeral, como moi responsable, non nos consideramos menos responsables se somos de dereitas, pois vemos que en termos medios a ideoloxía impacta de xeito negativo a nosa responsabilidade. É dicir, son as empresas, son os gobernos, son outros países, en xeral. Uau, entón que facemos? Claro, porque se iso é así, pois xa está todo dito, non? Isto é un problema, isto é serio, pero a mí que me lo arreglen, non? Porque, claro. Despois, cando se les preguntaba sobre os compromisos actuais asinados polos países eran suficientes para combatir o cambio climático, vemos que todo o mundo está de acordo, todo é suficiente, isto está bien, sí. Claro, basado nesto, e vedes que o total está de acordo, o 84% da xente está de acordo con que vedes que, ao revés, que hai máis tendencia os compromisos actuales de todos os países para luchar contra o cambio climático son suficientes, pois un 15% están de acordo, e están de acordo máis, pois, dependendo de o nivel de idade, sin embargo, o nivel educativo, perdoade, o nivel educativo impacta de xeito negativo, é dicir, canto máis educado eres, pois, máis te preocupas hacia o cambio climático de veras, e eres máis escéptico, pero, sin embargo, bueno, pois, ainda así, a tendencia é de que este non é un problema que yo he causado, e despois, a continuación, cando se les pregunta, por exemplo, se estarían dispostos a aceptar que o goberno empregara determinados fondos económicos para combatir o cambio climático, unha porcentaxe tamén relevante, ainda que non extraordinariamente grande, que non. E cando se pregunta por que non, pois dinche, bueno, é porque teño outras cousas máis importantes, non me fío de que o goberno empregue ese dinheiro para combatir o cambio climático, é mellor prevenir que combatir, etc. Entón, claro, cando esta é a situación, te quedas ca dúbida de, vale, estamos en Madrid, na COP, esta é a semana da COP25, trátase de instigar aos gobernos a que firmen acordos internacionais moito máis exixentes en materia climática, mas preguntámonos cal é o estado de concienciación real da cidadanía ao respecto. Isto é un pouco o que vou a facer neste estudo empregando técnicas de Big Data. Entón, vamos a apartar do que son os inquéritos, o estudo dos inquéritos, por varios motivos. Non por desprezalos en absoluto, senón por complementalos con outro tipo de fontes. En concreto, estas outras novas fontes que se basean en información non directamente solicitada, que é aquela que, basicamente, nós, como cidadáns, deixamos pegadas nas redes sociais, como cidadáns deixamos pegadas noutros ámbitos, e todas esas pegadas de comportamento poden ser empregadas na análise económica para inferir cales son as preferencias reais. Este está sendo un pouco a miña liña de investigación actual, tratar de entender, complementando a información que se obtén en enquisas con outra información que eu podo ter a través de Twitter ou outras canles de información, cal é o sentimento real da cidadanía hacia determinados problemas e ámbitos. Hai moitísima literatura económica ao respecto e a economía en xeral non vos quero enrollar, pero está mudando moitísimo. No ámbito do Big Data, hoxe en día, é moi interesante porque podemos facer estudos de transporte fascinantes, entendendo exactamente, por exemplo, a que hora, a que momento hai máis tránsito nunha cidade, como isto está impactando a polución ambiental, como podemos mellorar esa situación, como podemos cambiar, facer pequenos cambios estruturais, cambiar 15 minutos a saída dunha escola, de xeito que haxa un impacto no tráfico moito máis positivo, etc. Hoxe en día temos a fortuna de, se queremos, podemos tomar decisións moito máis inteligentes, moito máis informadas do que era posible hai 10, 15, 20 ou 25 anos. Hai unha infinidade de datos en economía xigantesca. E para xente que traballa no eido da economía ambiental como a min, isto é un éxito, é un luxo. Ás veces é un luxo moi difícil, non? Porque é moi difícil de traballar con eles, laborioso, complicado, outro ámbito, non fomos entrenados para o ámbito da Big Data, leva o seu tempo, pero ainda así
vale moito a pena. Entón, hai moita xente escéptica no mundo. Unha cousa que vi que me gustou moitísimo foi este proxecto que se chama The Billion Prices Project, que ven do MIT, e que efectivamente estes escépticos, que son basicamente economistas escépticos neste caso, trataron de entender cal é o IPC real, medido con bases de datos de Big Data que non están sendo, que non son oficiais. Para elo, basicamente, teñen unhas bases de datos xigantes no mundo, para que vos fagades idea, saben toda a información de transaccións que se leva a cabo en Amazon a nivel mundial, e son capaces de estimar o IPC diario por país. E comparan o IPC que les estiman as proxeccións que están dando os bancos centrais e as institucións de cada un dos países. Neste ámbito, ás veces fan un traballo que lle podíamos chamar humanitario, entre comillas. Por exemplo, en Venezuela, nos últimos anos están sacando series de IPC, posto que o goberno non facilitaba información ao respecto. E o que fixeron foi suscribir un proxecto polo cal deron teléfonos móviles a voluntarios a contrapartida de que esas persoas, cada que foran ao súper, mandaran mensaxes con os prezos de determinados bens e servizos. Ou, por exemplo, no caso da Argentina, desde o 2007 ao 2018, replicaron series do que é o IPC real, porque o goberno, ou temían que o goberno estaba maquillando as series de prezos oficiais. Esas son outras moitos, aquí vos deixo a página web, pois algún día queredes ver como xente escéptica está entregando a Big Data para tratar de entender realmente, cales son os cambios de prezos que podemos estimar cando temos cantidades inxentes de datos e non necesitamos facer inquéritos onde o goberno ou calquera outra institución interesada podería, eventualmente, maquillar e bandir os datos. Eu non me vou basar nese ámbito, pero vou comenzar mirando outros aspectos referidos ao comportamento humano. En particular, o que hai uns anos escoitei unha charla de Hal Varian. Hal Varian é o economista xefe de Google. Este señor, cando se retirou da Universidade de Berkeley, decidiu ir a Google a estudiar a economía de Internet e a economía de redes. E fixe unha presentación magnífica, que por eso, precisamente por esa presentación que tanto me impactou, empecé a traballar, porque hasta hai uns anos era unha completa ignorante do ámbito. A mí encantoume ver a súa presentación e nos preguntaba: que pensades? Por que busca a xente o día primeiro do ano? Se vos entrades en Google e fixerades unha búsqueda, ou que pensades polo que buscaríades? Ou dito de outro xeito, non vou preguntar no ámbito persoal, que pensades que a xente busca o primeiro día do ano? Tratamento da borrachera. Tratamento da borrachera, ya ves. Que me pode decir mentre que tomo un boliño de aula? Porno. Porno. Dietas, gimnasio, idiomas... Eu iba por ali. Eu dixen gimnasio, outros dietas. Pero aquí houve alguén moi ousado na primeira momento borrachera. Que buscan en España? En España definitivamente borrachera. Resaca. Es un de xaneiro, de 31 ou un de xaneiro, resaca sería a palabra pola que se busca máis en Google. E onde acontece a búsqueda? Pois en cidades grandes, especialmente en Sevilla, que deben pasar extraordinariamente ben, Valencia, Madrid e Barcelona. Simplemente con algúns pequenos datos de Google Trends. Indo ao tema do gimnasio, por exemplo, que eu pensaba que sí, sorprendentemente a Operación Bikini en España fai a volta das vacacións, atención. E aquí o tedes. Operación Bikini, 1 de setembro. A búsqueda máis alta pola palabra gimnasio. Como vedes, pode existir unha grandísima precisión nestas búsquedas. Só aplica ao meu ámbito, cambio climático, sen embargo, pero é que únicamente houve un repunte
no que é a preocupación polo tema, nesta semana, que foi a última de setembro, cando se convocou esa grandísima manifestación polo clima. Fora dai, ou ese venres, do clima. Fora aí, como vedes, non houve grandes alteracións. Mensaxe número 1, o cambio climático como problema, como tema, aínda non está penetrando especialmente na nosa sociedade. O único que si se observou é que dentro das búsquedas, das 10 búsquedas máis grandes que houve en España este ano, houve unha relacionada con acontecemento climático por primeira vez. A búsqueda da Dana, especialmente foi relevante, lóxicamente, pois onde aconteceu, en Murcia, e na Comunidade Valenciana. Por primeira vez, un evento climático entrou no top 10, digamos. Pero fora diso, se cambio climático en sí non é un gran tema, moito menos só é as políticas preventivas ou políticas que se poden emplear para mitigar os impactos do cambio climático. Por exemplo, o imposto de emisións. O imposto de emisións só tivo aquí un repunte a principio de outubro, que foi precisamente cando a Comunidade Autónoma de Cataluña cambiou o regulamento de emisións para automóviles. E somente en Cataluña hai un número significativo de búsquedas referentes a impostos de emisións. Cando, se me permitides facer unha comparativa con outro país que hoxe nos deixa, como dentro da Unión, Reino Unido, vedes, isto sería, cecais algúns picos máis agresivos, tiveron un verán moito máis seco con noso, entonces empezaron a ver máis o tema de, carbon pricing, como o que sería prezos, políticas de prezos. Pero tampouco, como vedes, aínda que máis canos, tampouco, con algúns puntos importantes aquí da altura, a principios de xuño, porque precisamente foi en xuño cando os prezos de carbón da Unión Europea aumentaron de xeito significativo, pois tampouco hai demasiadas búsquedas. Entón, que podemos entender? Bueno, parece que existe unha diferencia significativa entre o que é o sentir popular e o que son grandes eventos que acontecen por outra forma. E o que estou precisamente tratando de ver nun proxecto de investigación é que podemos saber nós do cambio climático mirando a información que deixa a xente nas redes sociais, especialmente en Twitter. E como podemos analizala desde un ámbito económico se a mesturamos pois con outras fontes de datos, pois con a información climática, con a información socioeconómica, se tamén somos capaces de extraer o que é, a través de algoritmos, o xénero da persoa que escribe, o seu nivel educativo, ou facer proxies o seu nivel educativo, por os calificativos que emprega, por as súas expresións, etc. E tamén, por exemplo, sabendo se ten un iPhone ou non, podemos facer algúns outros proxies sobre o potencial nivel da renda. E se está xeorreferenciado, tamén podemos saber onde vive. E con eso, o código postal, xa basicamente sabemos infinidade de información. Proxectos como o que estou a desenvolver eu, pois xa se teñen feito no pasado. Por exemplo, a Nacións Unidas tivo un proxecto moi grande que se chamou POLS, e que o que trataba precisamente de facer era alertar a cidadáns que vivían en situacións extremas sobre, pois, por exemplo, eventos catastróficos que podían acontecer. Imaginarvos un tifón na vosa zona e recibíades unha mensaxe. Nós agora, desde a Universidade de Santiago, estamos a construir esta mega base de datos que xa conta con máis de 55 millóns de tweets a nivel mundial. Temos 10.8 millóns de usuarios registrados na nosa base de datos que mandan información, igual que mandamos todos nós, aquí de forma espontánea. 1,5 millón de contas verificadas, que contas públicas, chamamos, non verificadas 54 millóns, en forma, e tweets xeorreferenciados en torno a 700.000. Estos son xa bases de datos significativas. Temos 2 idiomas de búsqueda, ainda que vamos a ir polo terceiro, que é o francés. Comenzamos con inglés e con español.
como temas fundamentais. Ainda así tamén recollemos tweets lógicamente en galego, portugués e demais, pero fundamentalmente nestes. E temos, como vedes, bueno, pois basicamente 29 millóns de tweets en inglés e o resto en castelán. E comenzamos esta recolleita de datos en xaneiro de 2018 e seguimos. Estou falando convosco, pero os ordenadores están baixando os datos. E que sabemos? Bueno, pues, aquí a xente relaciona cambio climático con múltiples hashtags ou tamén resumos de tipoloxías de ideas e demais, pero, bueno, como vedes, as conversas son variadas. Son variadas e van desde preocupación sen máis polo cambio climático ata simplemente falar de alteracións no tempo, porque se fala moito do tempo, chove menos, fai máis sol, etc. Se confunde cambios a curto con cambios a longo prazo, é dicir, se confunde cambios no tempo con cambios no cambio climático. Se fala de furacáns, se fala de incendios forestais, inundacións, xustiza climática, etc. Isto sería todos os tweets que temos, toda a área vermella do mundo representa a información social que estamos a recoller, de tweets, de sentimentos, que vos vou a contar a continuación. E como vedes, basicamente este é realmente un proxecto absolutamente global. Hai ben poucas partes no mundo que non se fale de cambio climático. Estas son as que recollemos en castelán, e pese a Donald Trump, vedes California, e vedes Florida, aí ven en Colorado, para que se vexa que aí hai unha comunidade hispanofalante ben significativa. Temos todos estes tweets xeorreferenciados, como vedes a continuación, pero vou vos pasar, se me permitides, este mapa, a ver se podemos ver. Este era o mapa que tiñamos. Isto é o ano pasado, España, tweets cambio climático. Fixadevos, isto xa está sendo un problema non só do sur, lógicamente, está sendo bastante democrático, nortes, estes, etc. Bueno, a ver si se corta. Pero que vos quería mostrar é que temos todo isto a nivel mundial, de todo o que fomos recollendo, e todos os que están xa referenciados tamén temos os seus puntos con temperatura mínima, máxima. Cando escribiron un tweet sabemos cal é a temperatura externa, humidade. No caso de ser xeorreferenciados tamén coñecemos a renda. En un número significativo de casos coñecemos o xénero do suxeito que escribe, etc. E con elo estamos tratando de entender realmente cales son as percepcións hacia o cambio climático desde unha maneira máis global. Non só que nos poden decir nun inquérito, porque como vimos ás veces nun inquérito nos sentimos obrigados a decir que sí, simplemente porque nos sentimos mal contestando non, pasa moito. Ou porque ás veces non entendemos ben a pregunta, e a resposta máis sinxela é sí, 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 ou porque, ainda que digamos sí, tampouco somos moi coherentes, por isto de que, sí, pero bueno, tal. Entón nos parecía máis interesante tratar de obter información a través de outras canais como poden ser as redes sociais. Se fóramos a revisar todos os datos que temos de España, quedaríanos así un pouquiño, chamamos en broma no noso grupo de investigación un mapa de calor, porque ainda que non mide calor, mide a incidencia de tweets, e como vedes, isto pode reflexar unha oleada de calor no verano. O que isto indica basicamente que os humanos funcionamos tamén de sensores, mandamos moitísima información e a veces somos sensores de outros eventos. Entón, tamén decirvos que, lógicamente, estes datos extraídos destas plataformas, efectivamente, tamén teñen as súas limitacións. Últimamente se fala moitísimo de fake news, non? Bueno, pois porque hai que limpalos. Hai que asegurarse que estemos tendo unha base de usuarios humanos. Por tanto, temos que borrar os que chamamos os bots, todo o que son robots programados para mandar mensaxe de determinados contidos. Hai que facer bastantes traballos de limpeza de datos
asegurarse de que temos unha mostra máis ou menos representativa e no caso de non sela, tratar de ponderar as respostas de xeito que se faga unha mostra representativa ou o máis representativa posible. Bueno, de que fala a xente cando fala de cambio climático? Aquí temos unhas nubes de palabras moi sinxelas de Estados Unidos, do Reino Unido, por exemplo. En Estados Unidos veredes que a xente fala de tempo, vento, pois tamén fala de humedade, de cambio climático, efectivamente, etc. No Reino Unido falan xa, como vedes aquí, por exemplo, temperatura, temp rising slowly, temperatura incrementándose lentamente. É un dos países onde xa comezan a describir con frases, con un texto, o que pode ser o cambio climático, o efecto do cambio climático. En México, simplemente tendo unha nube de palabras, das 100 palabras máis usadas, podemos observar de inmediato que este é un país altísimamente vulnerable. Temos moitas referencias a furacáns, inundacións, incendios, etc. Incluso hambre. En España, por outra banda, temos un pouco destos efectos, pero non tan mediatizados. Tamén se fala, efectivamente, de tempo, de incendios, de inundacións, etc., pero non con tanta incidencia. Entón, que facemos? Que facemos con todas estas conversas? Cal é o seguinte punto da nosa investigación? Pois tratamos de facer o que se chama análise do sentimento, basicamente empregando unha infinidade de ferramentas que xa hai construídas para análises sociales de sentimentos e baseándonos no que se chaman técnicas NLP, Natural Language Processing. Seguro que algún de vos sabe a mellor incluso máis disto que a min, pero basicamente son análises que se basean en entender como se emprega a linguaxe. Cal é o sentimento hacia o cambio climático, por exemplo? Collendo todos os tweets de xaneiro ata agora, por exemplo, do Reino Unido, a maioría deles amosan un sentimento positivo con relación ao cambio climático. Para a vosa sorpresa maior. É para mí a primeira vez que vim un. E por qué? Bueno, pois porque tiveron unha primavera relativamente cálida, un verán moi cálido, e pareceulles fantástico a unha gran proporción de xente, e os usuarios de Twitter en particular. Entón, a mensaxe que mandaron foi realmente un sentimento positivo hacia ese cambio. No caso de España, sin embargo, temos o reverso. Temos a maioría dos nosos tweets, se os vamos a clasificar, polarizar de xeito bipolar, entre comillas, entre positivos e negativos, caerían no ámbito negativo, para o mesmo período de tempo. Tamén tivemos un gran, ou moitas zonas, non Galicia, pero o resto de España tivo un verán moi seco, pero foi observado de xeito negativo. Tamén podemos extraer as emocións. Que sinta a xente cando escribe, entendendo que cada tweet é un determinado corpus, como lle chamamos. Bueno, pois no Reino Unido teñen unha percepción bastante distinta a nosa. Aínda que, efectivamente, temor tamén é un factor dominante, o sentimento máis extendido é confianza. Isto se va a arreglar. É confianza. Xunto con ele, tamén hai outros sentimentos, como vos decía, do temor, da anticipación, de isto está ben, wow, que interesante. Tamén, sin embargo, son sentimentos mesturados, enfado, tristeza, tamén certa satisfacción. Entón, como vedes, non é unha visión única por país, ni moito menos. En este caso, estamos a falar dun país que non ten unha percepción tan negativa como podíamos adiantar ou esperar. No caso de España, certamente a percepción é bastante negativa, hai bastante temor, certo enfado, tristeza, disgusto, ainda que, claro, para algúns é factor de certa satisfacción. Aínda que tamén temos aquí unha porcentaxe de xente
que siga ter ese sentimento de confianza, isto tamén se vai arreglar. Dito isto, lóxicamente, como vedes, o sentimento expresado polos cidadáns en España é máis negativo, moito máis negativo que o do Reino Unido. Se o facemos por xénero, en España non hai grandísimas diferencias de xénero destacables con respecto a que vos vou contar. E xénero, polo xeral, tende a ser... os homes tenden a expresar, polo xeral, bueno, os homes neste caso no Reino Unido están máis representados que as mulleres, temos máis usuarios que usuarias, bastante máis. En cada dos casos, pois, o que se ve máis diferencia é no sentimento positivo. Os homes lle darían un sentimento máis positivo ao cambio climático que as mulleres en termos medios, pero a vez tamén, pois, igual, isto se corresponde con certa anticipación, máis confianza en que isto se arregla, etc. Ainda que, por outra banda, haber máis persoas, homes, pois tamén se amosan máis temor, máis satisfacción en todo o resto. No caso de España, que sabemos en España? Bueno, en España, como acabamos de demostrar, o de observar, a situación non é tan optimista, e os nosos datos tamén se corroboran de determinadas maneiras, como vos vou mostrar a continuación, e tamén tendo en consideración estadísticas europeas. No caso español, definitivamente, eu amosábamos que a poboación é unha parte da poboación bastante preocupada. Na última estadística europea, que se chama Estadística Social Europea, o 41% dos nosos cocidadáns contestou que estaba moi preocupado en materia de cambio climático. E o 7% extremadamente preocupado. Con toda esta información que temos recolleita, agora podemos ir un pasiño máis a tratar de entender, bueno, pero canto de preocupados están, ou canto de satisfeitos están, ou canto se preocupan, pois, por exemplo, por se lles preguntáramos ou se pensaran que isto hai que solucionalo. Esa solución implica pagar prezos máis altos do crudo, pagar máis na nosa electricidade, pagar máis cando enxamos o coche, etc. Como reaccionaría a poboación, ou como está a reaccionar a poboación cando fala disto abertamente, sin ser preguntada polo tema? Entón, para elo, estimamos o que se chama un hedonómetro, que se tende a facer bastante noutros ámbitos, por exemplo, en socioloxía política e demais. E a idea do hedonómetro, por construcción lingüística, xa vedes, mide basicamente o nivel de felicidade. E o nivel de felicidade que pode darse, que obtemos nós, é a través, unha media ponderada, da utilización das palabras. Por exemplo, se eu digo festa, seguro que para vos, en xeral, vai ter unha connotación positiva. Pola contra, se digo morte, terá unha connotación negativa. Ben, pois todas estas palabras hai infinidade de dicionarios que as avaliaron. E avaliaronlas, por exemplo, seguindo algúns procedimentos, como é o Mechanical Turk de Amazon, no cal entrevistas a mostras moi grandes de xente, pero con moi poucas preguntas. E lles pides internacionalmente ranquear, por exemplo, imaginaremos a palabra fatalidade, a palabra inverno, a palabra amor, a palabra tristeza, e así, con un subconxunto, sucesivamente en múltiples palabras, hasta que construís un dicionario. Empregando ese dicionario internacional, que xa engloba unha cantidad moi significativa de termos, como por exemplo 10.000, vemos aquí, como por exemplo, utilizando risa, un 8,5, isto sería para os resultados en inglés, 8,5, comida, 7,4, funeral, 2,1, terrorismo, 1,3, que é a media, etc. Vemos como, por exemplo, dependendo da frecuencia das palabras e a utilización das mesmas, podemos ver que hai mensaxes máis positivos e máis negativos, falando do mesmo elemento que pode ser impostos ambientais. Simplemente nada, decimos que se fai unha suma ponderada, e vemos como, ao longo do tempo, na nosa base de datos, foi cambiando en xeral o humor, o sentimento de felicidade con respecto ás conversas climáticas en xeral, agora. E como mudan? Bueno, pois en xeral sabemos, isto non é especialmente novedoso,
suxeitos hispanofalantes tenden a ser moito máis positivos cando escriben en termos medios que persoas non anglosaxonas neste caso. Vemos que, por exemplo, no caso dos falantes de inglés, os invernos están asociados con momentos de moita menos felicidade con respecto aos hispanofalantes. Vemos que despois, a continuación, nos últimos meses, tende a xuntarse. Non sabemos moi ben por que houve este cambio ou esta baixada aquí, pero, no ano pasado, ben é certo que Estados Unidos tivo un inverno moi negativo, non sei se lembrades en Boston, aquelas xeadas xigantes, etc., e poden ser parte do elemento que configura estes resultados. No caso dos países de lingua hispana, o que estamos a facer é recapitular infinidade de información de países dos que non sabíamos nada. Por exemplo, somos capaces de entender cal é o impacto en Chile do cambio climático. E sendo este tan importante, tamén entendemos que Chile non quixo albergar a COP25. Chile é o país que está en amarelo. E esta é a súa felicidade, toda a información que lle fomos recollendo todos os cidadáns que escriben dende Chile. Como vedes, o seu nivel de satisfacción está decrecendo de xeito moi significativo en materia climática, que é a materia que discuten, e isto tamén ten a súa reflexión, se reflexa en infinidade de catástrofes ambientais que están sufrindo sequías extraordinariamente duras. No caso de outros países, a tendencias en algunhas zonas, como por exemplo Venezuela, tamén é decrecente, o cal xa non é solamente unha cuestión climática, ademais cuestións económicas, social e demais, pero tamén se decrece de xeito significativo durante todo o período. E pouco a pouco o que estamos facendo é recollendo información a nivel internacional de múltiples países dos cales non sabíamos nada, como xe pode ser Ecuador, Panamá, etc., e tratando de englobar nesta base de datos xigante que confiamos no futuro podamos ainda sacar moito máis partido. Se fóramos agora a tratar de entender como reaccionan os nosos suxeitos cando falan de impostos climáticos, e collendo só a submostra do Reino Unido e España, somente estas dúas, basicamente porque son mega bases de datos e levan muitísimo tempo simplemente a traballar con elas, decirvos o seguinte: os impostos non son especialmente un ámbito especialmente favorito para ningún dos países. O que se observa é que no Reino Unido ainda teñen unha percepción máis negativa a impostos ambientais da que nos temos. O cal tamén é un pouco triste, ver que, especialmente cando, a pesar de que consideramos que o cambio climático outras enquisas é un elemento moi relevante, ademais, cando empezamos a rascar e falamos de cartos, e falamos de que isto hai que atallalo con problemas, unhas solucións económicas costosas, e que todos temos que poñer a nosa parte, pois realmente o tema de impostos non é ben percibido en termos de utilidade ou no ámbito do donómetro. Vedes que, por exemplo, as conversas sen impostos teñen un índice no donómetro moito máis alto que sen impostos, que con impostos, perdón. E especialmente esta diferencia vai ser máis grande no Reino Unido que España. Isto é un pouco decepcionante cando temos o feito de que, temos que ser conscientes de que para solventar o problema climático ou ben temos que pagar máis impostos todos, ou tamén a vez os permisos no mercado de carbono da Unión Europea teñen que aumentar, os prezos teñen que aumentar. Hoxe están en torno a 25 euros no mercado ETS de permisos da Unión Europea. E que significa estes 25 euros? Son poucos, son moitos? Que nos din? Pois se miramos o que nos dio o Premio Nobel Nordhaus o ano pasado, nos decía que para evitar un shock climático moi significativo, estes prezos de carbono teñen que aumentar moitísimo, porque teña aquí esta pequena transparencia que probablemente non podedes apreciar, pero se nos quixéramos quedar en torno a 2 graus, o que estamos a falar é que esta tonelada de carbono tiene que valer en torno a 60 euros, e hoxe por hoxe o que están apostando os mercados é que realmente non queremos conservar
esa barreira de 2 graus, porque estamos a pagar simplemente o carbono a 25 euros tonelada. Isto que significa? Bueno, significa que as emisións non van a ser suficientemente controladas a menos que suban os prezos de xeito moito máis drástico. E cando suben estes prezos de xeito moito máis drástico, lóxicamente isto vai ter unha repercusión xeral. Sí, sobre todo a xente que non teña cartos. Pois sí, é falar de transición xusta e pensar como facer. Pero, efectivamente, pero porque a onde quero levarvos con este traballo, contarvos así un plan resumido. Bueno, pois efectivamente o debate está aberto, o debate internacional, o debate global. Non o vamos a solucionar nin un só país, nin un só os contribuintes. Pero é interesante ver o seguinte, non? Que hoxe por hoxe pensaríamos que o nivel de concienciación é moi alto, en termos non só de entender que está a pasar con determinados impactos, como pode ser buscar información sobre a gana, que a xente fai, non? Busca información, se informa e tal, pero se observa que ainda non nos informamos sobre as políticas que se deben levar a cabo para tratar de reducir emisións e as consecuencias que iso pode ter, non? E iso é observable en todos os traballos que levamos feitos, non? Que queremos facer no futuro? Bueno, pois seguir analizando isto en tempo real. Como ben vedes, isto é unha mega base de datos global da cal podemos sacar moitísima máis información, estudala ben, entender efectivamente os ámbitos que aquí xa se mencionaron, o ámbito de xustiza, quen vai pagar isto, como vamos pagalo, quen paga que cousa, que como. Pero, bueno, sobre todo nos parece interesante tamén o feito de que cecais as propias redes sociais tamén se poden empregar para mandar información máis correcta sobre cales son ámbitos necesarios nos calos nos temos que concienciar, cousas que temos que comenzar a facer xa, e cales son os custos de postergalas ou de deixalas sen facer. E isto é un poquinho que vos quería contar, non? Na semana da COP25, decirvos que definitivamente hai moito debate nas redes, pero que se queremos chegar a solucións consensuadas, teria que haber moitísimo máis, especialmente con referencia a políticas, a custo das políticas, a como asumilas e demais. Era un poquinho que vos quería mostrar. Moitas grazas.